A cultura castrexa encherá as rúas de Boiro do 9 a 11 de agosto. O mercado castrexo regresa ao municipio un ano máis cun programa cheo de actividades. Un verán máis, as rúas de Boiro transformaránse para acoller o mercado castrexo. Diversos postos asentaránse na rúa Peonil e trasladarán o municipio a outra época entre o 9 e 11 de agosto e contará con propostas semellantes ás de anteriores edicións. O mesmo formato, con actuacións, postos de artesanía e de gastronomía. Dende o Concello de Boiro traballamos para que isto siga mantendo. Este ano queremos involucrar aos comercios e a hostelería de Boiro, intentar que se involucren de algunha maneira ca feira, así o fixemos saber. Traballamos tamén en colaboración ca Asociación de Empresarios para que, cada un faga o que ou decore a tienda ou poña algo específico daquela época que queira para integrarse un pouco máis. Ademais, haberá unha dinamización especial con decoración de época incluída. E fan ser partícipes desta feira. Simplemente, invitar a todos os veciños e veciñas, como sempre, a disfrutar destes días e a todos os visitantes que nos acompañan e toda a contorna, un ano máis a celebrar a feira castrexa aquí no noso concello. Con este mercado, o Concello de Boiro busca impulsar a cultura galaico-castrexa e dinamizar as rúas. Nesta ocasión, a cita botará a andar o venres ás 6 da tarde. E vanse manter hasta o domingo, día 11, hasta as 24 horas. Como dicía a concelleira, vai haber animación na rúa, con música celta, pasarrúas musicales e contadas, tamén espectáculos de fogo, desfiles e tamén espectáculos malabares. Eu creo que vai ser un fin de semana atractivo e o que queremos difundir é a cultura galaico-castrexa, non? Quer dicir que, unha cultura tamén que pasou por Boiro, aí temos os castros de Neixón e, espero que a xente nos visite. Que coñeza un pouco máis da cultura castrexa, o mercado castrexo regresa esta fin de semana, cita que se está a asentar como un referente turístico en Boiro e na comarca.